Queremos que non se que en Galicia non se consigue vivir da banda deseñada en galego, pero sí que se pode vivir da banda deseñada e hai autores que o fan, sempre ligados a bandas americanas, non? Ao cómic Sí, a americano, cómic francés, ao americano, manga, un público moi pequeno, as tiradas son moi pequenas. con isto de Castelao, externalizar Castelao é difícil, non? Claro. Como facemos para que o noso traballo revirta e se faga fora e se traduza e tal, pues é difícil. Entón, se outros teñen dereito a falar das súas figuras e dos seus artistas e dos seus personalidades, pues nós tamén podemos facelo, pero a costa de non conseguir vivir delo, non? Como pechar un momento, comezamos en 2010, sen moita pretensión. Ignacio tiña a idea de con Tituán de facer un taller, un cómic sobre como se facían os cabezudos en cartón pedra. E de repente, pois estamos aquí no Viñetas, cunha exposición, con 8 títulos, con proxectos esperando, bueno, pois a ser realizados, como poderíase decir, un recoñecemento. Paciencia. Paciencia, sí. Sí, a ver, tamén é verdade que as novas xeracións teñen outros medios para, bueno, para publicitarse de alguma maneira. Entón, bueno, todo eso pode ir crecendo. E o que decía antes, o tema das bibliotecas. Canto máis xente teña noticia de cousas que se fan en galego, pois máis crecerá, medrará todo eso.